Punto sexto, moción do PP sobre instar o Goberno de España non apropiarse dos recursos das entidades locais. Voceiro popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como ben saben, dende o inicio desta pandemia provocada polo COVID-19, as entidades locais puxeron en marcha numerosas e avanzadas medidas, incluso moitas veces, en moitas ocasións, adiantándose incluso a decisións do propio goberno central para conter esta expansión do virus e intentar, pois, evidentemente, preservar a saúde, sobre todo, dos veciños. A toda agora, a única medida que vemos que se tomou desde o Goberno Central pois é permitir que as entidades locais poidan gastar unha pequena parte do superávit xerado no ano 2019 para atender estes gastos urxentes. Unha partida, unha proposta que tampouco está definida con totalidade. Non? Entendemos que é unha medida que nun inicio pode ser unha proposta enganosa e insuficiente, enganosa porque non supón un financiamento adicional, senón que as entidades locais fan uso dos seus aforros, é insuficiente porque a porcentaxe aprobada, ou que vemos nun momento no seu proxecto aprobada, consideramos que non é suficiente para atender non só as actuacións urxentes, senón tamén todas as medidas que as entidades locais puxeron en marcha e que deberán seguir poñendo en marcha. De feito, as entidades locais, de todo signo político, ademais, e a través da, como ben sabrán, a través da Federación Española de Municipios, solicitaron en reiteradas ocasións unha serie de medidas ao Goberno Central. Unha serie de medidas, pois, que a toda agora non tiveron resposta, e o único que se pudo coñecer foi no mes de marzo ou abril, se non me equivoco, pola prensa que o goberno único que estaba a estudar era pois confiscar, por decirlo de alguna maneira, o superávit xerado polas entidades locais no ano 2019, así tamén como os recursos que ten asignados nas entidades bancarias. Agora entendemos que o que se pretende que os concellos e as entidades provinciais se lles preste ao Goberno Central a totalidade dos aforos acumulados, gastar durante os próximos 2 anos unha terceira parte do diñeiro exclusivamente naquelas actuacións que previamente definiu o Goberno, que, reitero, siguen sin definir, e o resto de diñeiro prestado será devolto polo Goberno Central ao longo dos próximos 10 anos. Cal é o problema aquí tamén? Unha devolución nos próximos 10 anos, pero, sin embargo, na proposta, o Goberno Central excluiu o calendario de pagos para saber como vai a ser esa devolución dos presuntos aforros que as entidades teñen que aportar ao Estado. Ademais, na proposta que coñecemos, inclúense varias medidas solicitadas polas entidades locais no seu momento e que non se poñerán en marcha se, previamente, a entidade local non acepta o confiscamento ou a apropiación, como dicía a propia moción, dos fondos que lle requira o Estado. Por estas razóns, o Grupo Municipal do Partido Popular insta ao Pleno do Concello de Betanzos a adoptar os seguintes acordos. En primeiro lugar, manifestar o compromiso do Concello de Betanzos coa Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera como ferramenta que garante o correcto funcionamento das finanzas locais que permitiu a moitos concellos de España xerar os aforros que agora reclama o Goberno Central. E, en segundo lugar, o profundo rexeitamento deste Concello a calquera medida tendente a apropiarse dos aforros acumulados polos veciños dos concellos e provincias, tanto de forma directa como vía suscripción de préstamos das entidades locais ao Estado para devolver a longo prazo. Instar, por outro lado, o Goberno de España a respetar e garantir a autonomía que a Constitución Española e as leis otorgan ás entidades locais para a xestión dos seus recursos, para a xestión do diñeiro público, que é de todos e cada un dos españois, non dun goberno en concreto, atender as demandas das entidades locais, especialmente a referida á flexibilización da regra de gasto e resto de regras contidas na Lei Orgánica de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financiera para que poidan dispoñer do 100% os seus remanentes de tesorería para a loita contra os negativos efectos do COVID-19, que se pretende modificar algunha das leis que afectan a autonomía facendo ou estabilidade financiera das entidades locais valide ditas modificacións no Congreso dos Deputados ou ante os órganos de goberno da Federación Española de Municipios, lexítimos representantes das entidades locais, que o Ministerio de Facenda cumpra coa totalidade do acordo consensuado por todas as forzas políticas, incluído o Partido Socialista no seo da Federación Española de Municipios e Provincias, dar traslado deste acordo ao Presidente do Goberno, á Ministra de Facenda, á Ministra de Política Territorial e Función Pública, aos portavoces dos grupos políticos do Congreso, Senado e das Cortes e á Xunta do Goberno da Federación Española de Municipios e, por último, que a alcaldesa ou concelleiro no que delegue leve ao bon fin estes acordos. De momento, nesta primeira intervención, nada máis e moitas gracias. Grazas, voceiro socialista, ten a palabra. Ben, nada, polo principio da moción que presentan, volven a pôr en riba da mesa que o Goberno tardou en tomar
medidas fronte á pandemia do COVID-2019 que incluso foi adiantado. Eu quero recordar que o día 13 de marzo, concretamente ás 15:20 horas, o presidente anuncia a declaración do estado de alarma e a partir de aí as comunidades autónomas publican ou acordan alertas sanitarias, sempre a posteriori da decisión tomada o día 13 de marzo. Evidentemente, é unha situación totalmente nova, imprevisible, na que nos colleu a todos como nos colleu, e se ora toro pasado é fácil tomar decisións. Eu entendo que se tomaron as decisións que había que tomar e no momento que se habían que tomar, e tanto o Goberno do Estado como todas as comunidades autónomas a partir desa declaración do estado de alarma. Por lo tanto, entendo que a remolque non se foi. Manifestan tamén que o Goberno Central non destinou un só euro no apoio aos concellos na loita contra o virus, e quero facer unha reflexión. Foi o Goberno Central o que creou o programa de estabilidade dotado con 138.900 millóns de euros, dos cales 4.300 millóns de euros se dedican a medidas sanitarias, 106.700 millóns de euros a medidas económicas, 27.000 millóns de euros a medidas laborais e 816.000 millóns de euros a medidas sociais, da que obviamente se benefician os veciños e veciñas de Betanzos afectados por esta crise sanitaria e crise económica. Foi o Goberno de Estado que empuxo en marcha o Fondo Especial para a Reconstrucción Social por importe de 16.000 millóns de euros non reembolsables a maiores desos 139.000 que citei con anterioridade. Fondo este de reconstrucción que se compón de 9.000 millóns de euros para gasto sanitario, 5.000 millóns de euros para compensar a caída dos ingresos autonómicos pola menor actividade e 2.000 millóns de euros para gasto en educación, sendo este fondo a maior transferencia de recursos aprobadas por un goberno central. Que empuxo en marcha os expedientes de regulación de emprego, os ERTES, asociados ao COVID-19, quen os prorrogou hasta o día 30 de setembro ou quen creou a exención para os autónomos na obriga de cotizar durante os 3 primeiros meses seguintes ao levantamento do estado de alarma foi o Goberno Central, que ademais creou as medidas urxentes para apoiar a reactivación económica e o emprego co obxectivo de acelerar a reactivación na nosa economía e dar un soporte a miles de postos de traballo e que mobilizará uns 51.500 millóns de euros a maiores. Igual estes fondos parecen escasos, se poden pensar que os nosos veciños e veciñas non se están a beneficiar deles. Non son fondos directos ao Concello, pero obviamente son fondos dirixidos aos nosos veciños e ás nosas veciñas. Como tamén se beneficiaron da entrega de material sanitario por parte da Delegación do Goberno ou das tarefas de desinfección realizadas polo Exército ou polo Ministerio de Fomento. En resumo, o Goberno Central destinou a esta pandemia e ao noso Concello fondos nos que se beneficiaron os nosos veciños e veciñas, insisto. Facendo unha cronoloxía das últimas sesións plenarias, porque estamos falando dun asunto recurrente, vemos como o Grupo Popular, no pleno celebrado en abril, abstívose nunha moción que recollía dirixirse á Xunta de Galicia e ao Goberno Central para exixir a derogación da Lei Montoro, e agora se pide que manifestemos o apoio a esa lei. O momento era en abril votar en contra da derogación, en cambio abstivéronse. No pleno de maio volveron a votar, nesta vez votaron en contra do acordo de manifestar a firme oposición desta corporación municipal a calquera pretensión do Ministerio de Facenda de incautar ou bloquear os fondos municipais, e agora presentan unha moción que se titula Moción para instar ao Goberno de España a non apropiarse dos recursos das entidades locais. Non sei porque no mes de maio non votaron a favor. Non sei porque manifestan a incautación dos fondos. O Goberno non incauta o diñeiro dos concellos. O Goberno na actualidade se está a financiar, como moitos outros problemas, como outros tantos gobernos na Unión Europea, sen ningún tipo de problema, con tasas negativas e non precisa o remanente de tesorería dos concellos para financiarse. O que está a facer e permitir aos concellos con remanentes de tesorería investir máis en cuidados, en mobilidade, en desenvolvemento sostible, en cultura, en abastecementos de augas ou en recuperación do patrimonio histórico-artístico.
O acordo que se está a negociar coa FEN contempla que os concellos poderán transferir voluntariamente, insisto, voluntariamente, os seus remanentes de tesourería como préstamo á Administración Xeral do Estado e o Goberno, a súa vez, transferirá como ingreso non financiero como mínimo ese 35% do remanente de tesourería do que se falaba ou ata 5.000 millóns de euros. O resto será devolto nun prazo de 10 anos. Así, os concellos que de forma voluntaria, reitero, voluntaria, se acollan a esta fórmula, poderán usar unha porcentaxe importante dos seus remanentes de tesourería, 5.000 millóns, e xerarás un ingreso financiero para eles, o que lles permite aumentar o gasto público respectando o equilibrio orzamentario. Isto impídelles caer en déficit e dicir non computaría para a regra de gasto. A mobilización de 5.000 millóns realízase efectivamente en 2 anos, 2.000 millóns en 2020 e 3.000 millóns en 2021, e é así, por petición expresa dos concellos da FEN, que manifestaron que non había marxe para executar os 5.000 millóns neste exercicio, dado que estamos no mes de xullo xa rematando. De levarse a cabo esta proposta, suporá un maior déficit para a Administración Central. O Goberno realizará un ingreso financiero aos concellos que se computará como gasto a efectos de contabilidade nacional. Noutras palabras, o Goberno asume máis déficit para que os concellos poidan gastar e investir máis. De ningún xeito se pode argumentar que o acordo é unha ventaxe para o Goberno en detrimento dos concellos. É algo moi parecido á experiencia que creou a Deputación presidida por Diego Calvo, visto dende outro punto de vista co PAI, que agora se está a continuar por parte do Goberno actual. Naquel momento, que a entrada en vigor da Lei Montoro, os remanentes, como o de agora, non podían ser utilizados, e esta administración o que artellou foi a elaboración dunha subvención aos concellos que despois terían que devolver os propios concellos en 10 anos. Si é certo que se están producindo moratorias, pero como non podían, debido á Lei Montoro, facer transferencias de capital, subvencións de forma directas, pois esos remanentes para poder usalos o facían mediante préstamos provinciais. Nós estivemos sempre de acordo, todo o que sexa financiar e facilitar aos concellos que realicen investimentos con transferencias ou con esta fórmula parecenos correcto e por eso sempre participamos, pero outros concellos estimaron que non era interesante para eles, era totalmente voluntario. Pois este é o caso que se está a dar. O que se busca é que os concellos poidan gastar parte do seu remanente sin que lles afecte a regra de gasto. Mentras non se derogue a Lei Montoro, os remanentes non poden ser disponibles por parte dos concellos, só se poden destinar para amortizar débeda comercial, para amortizar débeda bancaria, e de ser o caso, con disposicións adicionais nas leis de orzamentos, liberan parte desa autonomía, de ser o caso, insisto, para realizar obras financieramente sostibles. Polo tanto, a clave da utilización plena dos remanentes está na derogación da Lei Montoro, e mentras a Constitución non se cambie, os concellos non podemos entrar en inestabilidade orzamentaria, polo tanto, a regra de gasto hai que cumplila, senón non podemos utilizar remanentes, e esta é a única fórmula que se lleve para que os nosos remanentes volvan mediante unha transferencia de capital e non computen para a regla de gasto. É dicir, que este goberno sempre defendeu, cando éramos goberno, cando non aquí neste Concello, cando se gobernou como na actualidade no Estado, cando gobernaba o Partido Popular, a derogación da Lei Montoro, ao igual que a FEGAN, por unanimidade aprobou mocións para exixirlle ao Goberno Central a derogación desta lei. Non podemos manifestar o noso apoio ni o noso compromiso, temos que acatar, obviamente, polo tanto, imos a votar en contra desta moción. Voceiro popular ten a palabra. Ben, por unha parte, alégrame as palabras do portavoz de dicir que hai que acatar as normas, porque así, en certa ocasión, vostede manifestou que
que se tiña que incumprir, saltarse as normas para dar servicios, o faría. Ya recordo que é un exemplo malo de cara á veciñanza, pero eso está recollido nun pleno. Alégrame ahora que vostede diga, oiga, pois que hai que acatar as normas e punto. Paréceme correcto porque iso que ten que ser así. Se pode debatir, discutir e propoñer cambiar unhas normas, pero mentre non se leva a cabo, obviamente, hai que cumprilas. Falaba do tema do remanente, evidentemente que se pode utilizar o remanente para o tema da débeda comercial, débeda bancaria, servicios básicos, servicios esenciais e incluso servicios que estén xustificados de primeira necesidade tamén. Vale? Facía unha comparación de escenarios de cando se pon en marcha a Lei Montero este escenario. Son escenarios completamente diferentes. Completamente diferentes. Naquel momento no que se pon en marcha a Lei de Racionalización se fai para un adelgazamento, para un aforro e para buscar unha nova estabilidade, un equilibrio dunha deuda que residía bastante grande no conxunto e na media das administracións locais e tamén provinciais que había en España. Era unha lei que naquel momento era necesaria e que, evidentemente, os anos o demostraron que se conseguiu sanear diferentes administracións e buscar ese equilibrio, esa sostenibilidade que se estaba levando a cabo. Co cual, os escenarios son completamente, repito, diferentes. Falaba ao principio da súa intervención de que nos parece que decía que non tomou medidas o goberno. Non, o que lle dixen é que as entidades locais chegaron a tomar moitas medidas, incluso máis avanzadas, e adiantándose a algunhas do goberno central. Non que o goberno central non tomara medidas e non provocara medidas. Vostede xa nos relatou toda a literatura dos fondos que destinou, obviamente faltaría máis, pero o que me refería era que as entidades locais, vostedes tamén o sabrán desde esta propia entidade local, nalgúns casos, nalgúnas medidas, adiantouse o goberno central. É certo que cando estaba a Diputación presidida por Diego Calvo, sí que se puxo en marcha un plan que era necesario para os concellos, que era o plan famoso de acción social, non? Un plan que sí que daba un diñeiro a cambio dunha devolución en X anos e que despois incluso tamén, de alguna maneira, este tipo de plans se seguiron ca Deputación presidida polo que hoxe é o presidente, por Valentín Formoso. De todas formas, do que estamos a falar é dunha proposta que o goberno ten encima da mesa. Vostede fala que se poden entregar de forma voluntaria fondos do superávit ou do remanente. É certo. Se se entregan de forma voluntaria, sí que van a poder levar a cabo unha serie de medidas extraordinarias que o goberno definiu na súa proposta, pero que se non se entregan de forma voluntaria, non van a poder utilizalo. Co cual, o que nos parece, ou o que cremos, en principio, é que é unha medida un pouco chantajista. Non é unha medida real, nin sincera, de cara ás entidades locais. Co cual, estamos falando, e o que estamos pedindo hoxe, propoñendo hoxe, é ese rexeitamento á apropiación dos fondos do superávit ou do remanente de entidades locais e entidades provinciais. Non da proposta se é voluntaria ou non voluntaria, ao rexeitamento do que se pretende. De feito, desde a CEN, evidentemente, dixo que había unha serie de medidas propostas, hai unha serie de medidas propostas, pero das cales non se tivo de momento resposta. E o único que lle pedimos, obviamente, neste pleno, é rexeitar esa proposta que está encima da mesa, sea voluntaria ou non, de entregar fondos do remanente ou do superávit ao Estado. Eso é o que estamos propoñendo aquí. Non estamos falando nin de medidas, nin de plans de outro tipo. Por que creemos que isto? Porque creemos que, ademais, como xa se dixo en máis foros, que tanto os alcaldes, as alcaldesas, neste caso, son e deben ser os mellores xestores para utilizar estes fondos de cara a esta crisis sanitaria que desencadena tamén en económica e en social, porque, ao final, as administracións locais son a primeira liña de batalla dentro da acción social e son os que mellor coñecen, dende logo, as familias, os veciños, os autónomos e as pymes desta cidade. E aí ven a proposta. Simplemente rexeitar que esa proposta que está encima da mesa sea rexeitada polo Concello para que o Concello sea o propio que poda utilizar estes fondos de cara á veciñanza. De momento, nada máis e moitas gracias. Voceiro socialista. Ben, eu cando decía que por darlle servicios á nosa veciñanza non ia acatar normas, non, dixen que saltaríamos a regra de gasto. Eso ten unhas consecuencias. Non é incumplir a lei, saltarse a regra de gasto. Incumplir a lei sería non cumplir cas consecuencias que leva saltarse a regra de gasto.
como lle pasou a este Concello, como lle pasou a Arteixo, como lle pasou a Curtis. Non acataríamos a legislación se non elaborásemos un plan económico financiero, se non declaráramos non disponibles os créditos ou se non tomásemos medidas complementarias. En ningún momento da miña intervención de hoxe comparei o escenario do ano 2008 co escenario de agora. O único que comparei foi unha iniciativa da Diputación Provincial do Plan de Aforros e Investimentos para, entre comillas, que se entenda ben, blanquear os cartos que se lle poidan achegar aos concellos e os poidan utilizar, que ven a ser o que se pretende con esta negociación ca FEN. Evidentemente, as administracións locais son as que mellor coñecemos as necesidades dos nosos veciños e das nosas veciñas e por eso insistimos e pedimos que se derogue a lei Montoro. Se non se fai de forma voluntaria esta achega ao Estado, nos van a aplicar a lei Montoro. Por lo tanto, vostedes son dos defensores porque na proposta que nos presentan hoxe clara, o compromiso do Concello de Betanzos coa Lei de Estabilidade Orzamentaria e Sustentabilidade Financeira. Non sei onde lle ven o problema, porque se non o aplican de forma voluntaria, aplícanos a Lei Montoro, a que vostedes están dicindo que mostremos o noso compromiso. E, evidentemente, o Goberno Central, como manifestan de forma directa, o Concello non lle ingresou ningunha economía directamente, tampouco a Xunta de Galicia, pero isto non quere decir que non investiran nos nosos veciños, uns con máis forza, outros con menos forza. A única administración que fixo unha achega directa ao Concello foi a Diputación da Coruña, de 40.000 euros. Aprobamos, creo que tamén ese plan de maio, destinala para emerxencias sociais derivadas da pandemia do COVID-19 e van a aprobar, xa está aprobado en comisión e se vai a aprobar no pleno do venres 31 deste mes, tamén unha axuda directa ao noso Concello de 244.000 euros para os autónomos e as pymes que tiveron que pechar os seus negocios ou que viron reducidos os seus ingresos. Axudas complementarias aos 150.000 euros que convocou este Concello. Esas foron as únicas dúas axudas directas das administracións do Estado que tivo o Concello de Betanzos para a loita contra a pandemia. Por unha banda, os 40.000 euros do PAS complementario para destinar a emerxencias sociais dentro da pandemia do COVID e 244.000 euros para o rescate dos autónomos e das pymes betanceiras. Nada máis que engadir e reiterar o voto desfavorable. Ben, antes de proceder á votación, gustaríame facer unha serie de consideracións. O que sí coincido absolutamente coas manifestacións do voceiro do Grupo Popular é que os concellos nestes tempos asumimos todos de calquera cor política, moitísimas funcións moito máis alá das nosas competencias. Todas as que fixeron falta e se podía, por suposto, e o Concello de Betanzos entre eles, e sábeno, e eu repetín, creo que en todos os plenos dende marzo e hoxe tamén, contando co apoio de toda a corporación, o cal para min, como alcaldesa, me parece importantísimo e de agradecer públicamente e en privado, sempre. Todos os concellos, me consta. Evidentemente, eu tamén quero poñer en valor a labor do Goberno Central ao longo destes meses. Sinceramente, creo que a resposta deste Goberno foi unha resposta increíble dende o punto de vista social como nunca na historia deste país. Que podía ser millorable? Pois evidentemente todo é millorable. Que houbo problemas nos ERTES? Pois sí, pero se fixo.
E iso salvou a moitísimas familias deste país, a moitas de Betanzos, a moitas de Galicia e a moitas deste país. E eu creo que, con todos os defectos, foi unha medida dun alcance social difícil de escribir, esa en concreto, e outras moitas. Decía o voceiro socialista que non recibimos axudas económicas, é certo, por parte do Goberno, nin por parte da Xunta de Galicia ata o momento, só da Deputación Provincial, e iso tamén hai que decirlo, e tamén é de agradecer. Pero eu quería falar xa máis concretamente da moción. Dende o Concello de Betanzos, dende o primeiro momento defendimos que a Lei Montoro, que eu sí tamén estou de acordo en que non é a mesma situación a do ano 2012 que a de agora, non ten nada que ver, pero sí é unha lei que nos ata de pés e máis aos concellos. Vostede defendía que os concellos somos os que coñecemos de primeira man as necesidades dos nosos municipios, evidentemente. Esa é unha das razóns polas que creemos que se debe derogar esa lei. E o creemos, ese acordo de pedir a derogación desa lei é un acordo unánime da Asamblea da FEGAMP, de non hai moitos meses, unánime, de todos os concellos de Galicia. Nesta situación, que por suposto nos colleu a todos por sorpresa, pensamos que é máis necesaria que nunca esa derogación. Cada concello, como ben decía, é o que mellor conoce as necesidades dos seus veciños e veciñas e é o que mellor pode aplicar dentro dunha normativa que haxa, por suposto, que cumplir para poder dar resposta a esas necesidades. Cada concello é diferente. Pero eu creo que todo pasa por esa derogación. Evidentemente, o que se presentou á FEGAM non hai unha proposta definitiva, é un borrador, estáse a negociar, é mellorable, dende o meu punto de vista, é mellorable, pero o ideal sería esa derogación e que con unha serie de normas cada concello puidese aplicar os seus remanentes. Eso é o que defendeu sempre este concello e o Grupo Socialista e o que vamos a seguir defendendo. Nada máis. Señor secretario, que se someta á votación. Vale, votos a favor. Votos en contra. Xa non hai abstencións. A moción queda rechazada cos votos a favor do Partido Popular e o voto en contra do Grupo Socialista. Voceiro Popular, un minuto. A miña terminoloxía de proposta chantaxista, porque ben o decía o portavoz, que dicir, se non se acepta voluntariamente, ya aplican a Lei Montoro. Están gobernando, que dicir, deroguen esa lei, para entonces que non sea unha proposta chantaxista. A eso me refería nun principio. Claro, se non se acepta de forma voluntaria, ya aplican aún esta lei. Por eso non entendo como se quere derogar, e o propio Goberno Central quería derogar esa lei, non se deroga, e se fai unha proposta acorde a eso, e non de tipo chantaxista como se pode entender. Simplemente era explicar eso. Nos defendíamos cando gobernaba o Partido Popular a derogación e agora que goberna o Partido Socialista a derogación. Tamén ten que darme razón en que a situación do Partido Popular cando gobernaba e levou a cabo esta lei non é a mesma que ten agora o Partido Socialista en Madrid. Non ten esa maioría absoluta para derogar unha lei orgánica deste tipo, non se deroga así tan facilmente. Pero eu seguirei pedindo a este Goberno Socialista esa derogación e espero que a FEGAM tamén. Ben, punto seguinte, señor secretario.